¿Cuál é a cuestión de orden? Si denlle voz ao escano do señor Beiras. A cuestión de orde é que saber si as informacións non contrastadas sobre militancia de determinadas personas que foron dadas pola Brigada Político-Social do franquismo que ainda sigue estando polo visto dentro do PP. Eso contrastarás. Grupo autor da proposición non de lei, señor Sánchez. Ben, non empecemos. Silencio, por favor. Señor Beiras, señor Beiras, chamo de orden. Señor Beiras, chamo de orden. No, chamo de orden a vostede. Perdone, chamo de orden a vostede e podelle volver a chamar a orden. Gracias. Pero de momento chamei de orden. Ten a palabra o grupo autor da proposición de lei, señor Sánchez. É difícil encontrar calificativos para definir a intervención do portavoz do Partido Popular, portavoz dun partido cuyo presidente da Xunta de Galicia mantivo unha amizade con un narcotraficante durante varios anos, sobre a cal mentiu neste Parlamento, un partido que ten millóns de euros en contas en Suiza por recibir sistemáticamente diñeiro en B de empresas que recibían contratos destes gobernos, un partido podrido de arriba abaixo, unha organización con comportamentos como ten o Partido Popular, ven aquí a votar merda sobre persoas que se manifestan, gastan o seu tempo, o seu esforzo, o seu coñecemento en facer o traballo que en teoría vostedes tiñan que facer dentro do Goberno da Xunta e do Goberno do Estado, e ven aquí a votar merda sobre esas persoas, a facer e tú más co Partido Socialista, en vez de afrontar a súa responsabilidade e defender a estas persoas. Pero de que programas me está falando vostede da Xunta? 2.400 desafiuzamentos en 2014, medrando en 2013-2014. O programa realoxo, lle debería caer a cara de vergonza. 44 persoas realoxadas, con 2.400 na rúa, 44. Ese é o seu balance. 500 vivendas que dixo o señor Feijóo, que minte cada vez que fala, postas a disposición desta xente, solo se utilizaron 44. ¿Dónde están esas vivendas? Na Coruña, 5.000 solicitudes. ¿Canta xente se lle diu vivenda por parte da Xunta de Galicia? ¿Qué resposta están dando vostedes? ¿Quién se quere esconder aquí? Eu non me quero esconder. Chámome Antón Sánchez. Non vou a vivir da política toda a vida. ¿Entende, señor Trenor? Vostedes levan 30 anos vivindo do diñeiro negro, financiándose con aportacións do narcotráfico. Queda retirada esa expresión. No, é chamado orden. Eu volverei ao meu traballo e o gallá que vostedes sexan desaloxados porque levan controlando tamén, señor Bugallo. Tranquilo. É un sistema represivo. Claro que é un sistema represivo e todos cumplen a súa función. E a policía tamén cumple a súa función. E tamén houbo quen falseou un atestado. E temos o que decir. Sabemos que a principal responsabilidade é dese goberno, de xente que defende os bancos e as empresas urbanísticas especuladoras que os financian, pero tamén hai brazos executores que son policías que son capaces de firmar un atestado falso. E temos o que decir, ainda que seibamos, que dentro da policía tamén hai persoas honradas que queren cumplir co seu traballo e que queren facer traballos de defensa da sociedade e non de agresión á sociedade. Pero hai que decirlo cando é así, porque está atacando a xente que está facendo que deberían de facer as administracións públicas. Nada máis e moitas gracias. Non lle imos aceptar a... Gracias, señor Sánchez. O mellor non se escoitou o que dixen eu. Queda retirada a expresión diñeiro negro. Polo tanto, sí. E consiguiente chamada a orden. Sí. Queda retirada esa expresión. Sí. No contexto en que se dixo. Sí, eu entendino. Entendí. Entendín ben o que dixo. Sí. No, está así, entendino ben. Os servicios jurídicos podrán o corregir, eu entendino ben. Entendino así. Polo tanto, queda así.
Siguiente proposición non de lei é do Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.